Vale, veña, ahora volvemos contigo, Loli, porque ahora vamos falar tamén dunha cousa da que os nosos avós tamén tiveron noticia. A que sí, Laura? Sí, dende logo, nosos avós ou xeracións anteriores incluso tiveron noticia porque foi alá polo ano 1921, fai justamente este ano 90 anos da traxedia do Santa Isabel. E esta tarde acompáñanos unha das persoas que máis investigou e publicou sobre esa traxedia, chamase Xosé María Fernández Pazo. Moi boas tardes. Hola, boas tardes. Compañeiro xornalista e autor deste libro Sálvora, Memoria dun naufraxio, a traxedia do Santa Isabel. É unha segunda edición dun libro que xa se publicara no ano 98 e que agora reedítase porque xa se esgotara e no que se conta prácticamente todo o que se sabe desa traxedia. Contanos, Xosé María, como era o Santa Isabel? Bueno, era un vapor correo que viña pola costa do Cantábrico recollendo emigrantes para leválos a Cádiz e desde ali transbordaba en outro transatlántico que viña de Barcelona e os levaba a Montevideo e a Bos Aires, non? Era o típico vapor correo no que esa noite dirixíase ao porto de Vilagarcía entrando pola ría de Sálvora, pola ría de Arousa, perdón, e, bueno, as circunstancias do mal tempo e a mala sorte fixo que o buque naufragara. Que tantas veces pasan unha xogada xente do mar. Coincidía, ademais, que era un primeiro de ano, non? Sí, noite do día 1 a 2, fin de semana. A maioría dos habitantes da pequena illa de Sálvora, que eran uns 60 aproximadamente, estaban disfrutando de fin de ano e aninovo na veciña parroquia de Carreira, daquela Sálvora pertenecía a Carreira, no concello de Ribeira, despois pasaría a Aguiño. Co cal, na propia illa había moi pouca xente. Sí, moi poucos. Hoxe non hai ninguén, Hoxe non, desde o ano 70... Hoxe non queda ninguén ali. Desde o ano 70 está deshabitada completamente. Bueno, a illa, pois a aldea, quedaban os máis mozos, os máis vellos e algunha parexa, non? Entonces, bueno, a noite do naufraxio o buque, como dicimos, por mala sorte, polo temporal de sur, embarrancou xusto debaixo do que é o faro, e morreron 213 persoas, das cales 60 eran rapaces, pequenos, recuperáronse uns 80 cadáveres nada máis, e salváronse 56 persoas, non? 56 persoas, que fronte as 200 que 13 que morreron, sí. Pero que o que chama a atención non é só a gran cantidade de vítimas, senón esas máis de 50 persoas que se salvaron, pois precisamente grazas aos heróis e as heroínas desta historia que son a xente de Sálvora, non? Sí, hai que destacarlo a labor en concreto de varias mulleres da pequena aldea, en concreto de 3 delas que cando reciben a noticia polo torreiro ás 5 da madrugada, pois lánzanse á veciña playa que existía ao lado da aldea e collen unha adorna, remando van ata o barco e logran salvar entre aguas, como se di, é dicir, nadando a xente suxeta á adorna, pois acercan varias persoas ata a playa, non? En concreto, bueno, pois falase de que puderon ser unhas 15 ou 20 persoas, e tamén o caso do segundo oficial do barco, que é o Luís Cebreiro, que é o oficial da Mariña Mercante Española máis condecorado da historia, natural de Ferrol, da familia Cebreiro, e que, bueno, era un personaxe tremendamente da bella escola militar, e eu non sei se era un pouco gafe ou o que sea, porque este home, pois, interveu moitísimos salvamentos nos últimos anos da súa vida, foi axudante mariña en Viveiro, donde, por certo, ten unha avenida, porque ali fixo unha escola dedicada, por exemplo, aos rapaces fillos de mariñeiros que non tiñan, e creou os chamados flechas navais, que era simplemente os flechas. Non pasou o mesmo coas 4 heroínas das que falamos, porque parece que, non sei se a xente as esqueceu un pouco, ou polo menos non recibiron o recoñecemento na vila. Bueno, a veciña Ribeira volcouse no naufraxio. De feito, hai que salientar o labor que fixo o pobo. O que sí, despois, é curioso que na documentación histórica que existe no Concello, por exemplo, solamente existe un documento de entrega das medallas de salvamento. As mulleres foron homenaxeadas polo pobo de Vigo, foron recibidas multitudinariamente, recibiron moitos homenaxes, pero despois ocurre como en todas as, sobre todo nas proximidades da Costa da Morte, os famosos raqueiros, que eran estos que se dedicaban a facer que os barcos embarrancaran, saltou outra vez a historia dos raqueiros, cousa que está demostrado totalmente, ademais, tanto polo expediente militar como pola declaración do segundo oficial. Que son os raqueiros? Os raqueiros eran unha especie de agrupación ou de persoeiros que se dedicaban a fundir barcos pola costa a propósito. Era a famosa, dicíanse que estaban asociados os raqueiros de Galicia, do Cantábrico, os franceses e, por exemplo, os ingleses, non? É o caso do Serpen, que sempre se dixo de que fora afundido precisamente polos raqueiros.
barqueiros. Curiosamente, a noite do Serpen, por exemplo, o faro Vilano, o cabo Vilano, pois a luz non se encendeu. E o típico era que poñer teas de lume nos cornos dun touro e facelo mover dun boi. Entonces eso, como a navegación era por costa, por luz de costa, confundeu o capitán e fixo que se embarrancara o barca. Pero neste caso do Santa Isabel non, está demostrado descartouse tal totalmente. O cousa, expediente 19 da Mariña dese ano desmonta completamente esa teoría. O último a abandonar o barco foi o capitán, e o expediente, o informe que fixo tanto o capitán como o segundo oficial, que aparece transcrito aí no libro, demostran eficientemente de que non hubo tal roubo, o sea, non hubo esa teoría, non? Xosé María, unha historia que de seguro deu moito que falar na vila, non? En Ribeira e tanto en Sálvora. Pois, evidentemente, non? De feito, quedou na memoria colectiva e incluso a prensa galega da época que pois chamona como Titanic galego porque 9 anos antes ocurrirá o famoso Titanic, non? Do Titanic, e da que podíamos facer con esta historia unha película que se quixésemos. Pois sí, porque está... Libre témolo, agora... Claro, home, porque é unha historia plagado, bonita, dentro de que foi unha traxedia, home, pois o papel das heroínas e tal, aí axudando a xente e tal. E aparecen tal cual as grandezas e as miserias humanas de héroes da xente que iba no barco, non? E historias, está plagado de historias. Bueno, Sálvora, Memoria dun naufraxio, a traxedia do Santa Isabel, aquí do compañeiro Xosé María Fernández Pazos, para quen queira saber máis sobre esta historia trepidante. Un placer, compañeiro. Igualmente, gracias, Carlos.